Novos puntos en xogo na primeira futgal. O Unión recibe ao Caldas, o Abanqueiro ao Cordeiro e o Valiño visita ao Flavia. No grupo 2, a Esteirana mídese a un rival directo pola permanencia, o Camariñas. Unha fin de semana máis o fútbol protagoniza o calendario deportivo do Barbanza. A primeira futgal regresa a escena coa disputa da 8ª xornada da competición na que todos os equipos da comarca que xogan na categoría queren facerse con 3 puntos moi importantes para conseguir os seus obxectivos. O Unión, que precisa gañar para seguir a estela dos primeiros clasificados, chega esta xornada no cuarto lugar do grupo 5, a tan só un punto dos postos de promoción de ascenso, e quere aspirar a todo superando o Caldas no municipal de Vilas. Os vermellos afrontan esta xornada con confianza logo de encadear 2 vitorias seguidas, a última ante un rival da entidade como o Cordeiro. Nesta ocasión, no outro lado do campo estará o Caldas do 10º, que ven de sumar un empate a ceros no seu duelo co Flavia. Este domingo ás 12:30 do mediodía, o esférico comezará a rodar sobre o verde do municipal de Vilas, neste encontro no que se enfrontan o Unión e o Caldas. O Abanqueiro quere romper a xeira negativa que enlaza nas últimas 5 xornadas, nas que empatou 2 encontros e perdeu 3, o último por 4-0 na súa visita ao Ponte Caldelas. Os boirenses caeron ata o 10º posto do grupo e esta fin de semana buscan como mínimo puntuar. Aínda que non o terá doado, xa que o Cordeiro, quinto, visita a Vista Alegre. Os de Valga o fan co ánimo de volver a gañar despois de perder co Unión, polo que se agarda un encontro de emocións que se disputará o sábado ás 6 da tarde en Vista Alegre. E un Valiño que ven de sumar os seus primeiros 3 puntos da temporada non quere baixarse do camiño da vitoria. Os de Cabo de Cruz viaxan este sábado ata Padrón para enfrontarse ao Flavia na procura dun triunfo que os podería deixar fora dos postos de descenso. O Valiño, penúltimo do grupo 5, chega coa moral alta despois de impoñerse por 4-1 ao Agolada. Este sábado mídese o Flavia, un 10º, que chega despois de empatar co Caldas. O sábado a partir das 5 da tarde, o Flavia e o Valiño veránse as caras sobre o Municipal do Souto. Mentres que no grupo 2, unha Esteirana en situación crítica precisa sacar algo positivo de Camariñas. Os muradáns pechan a clasificación ao ter só 2 puntos de 21 posibles e encadean 2 derrotas seguidas, a última por 1-3 co Boimorto. Esta fin de semana terán unha nova oportunidade de puntuar no seu encontro co Camariñas. Os da Costa da Morte son un rival directo pola permanencia, xa que son 14º e veñen de caer por un contundente 6-0 co Tordoia. O domingo ás 12 do mediodía, Camariñas e Esteirana loitarán por 3 importantes puntos no Vicente Carril.